as mulleres de Galiza comparten co resto das mulleres do mundo, xa antes a compañeira Clara comentou, non? Comparten séculos, mesmo milenios, de opresión, de sufrimento e de loita por sair adiante. Mas, certamente, do mesmo xeito que a Galiza ten unha historia de seu que é moitas veces negada, pois tamén as mulleres galegas teñen tras de si diferenzas en certos aspectos que as fan parte desa historia distintiva da que se fala no título da palestra, non? Para min é un enorme prazer a presentarvos a persoa que nos vai falar, como grande coñecedora que é desa historia distintiva das mulleres galegas. Unha persoa a que eu, e como me consta que posiblemente unha boa parte das que hoxe estades aquí, profeso unha enorme admiración, non? Tanto polo seu traballo como pola súa figura e personalidade. María do Pilar García Negro ten traballado en múltiples facetas. É profesora, sociolingüista, investigadora, política, escritora. É unha profunda coñecedora da situación da lingua galega como lingua sometida a unha lingua allea, sendo dende 1991 profesora universitaria na Universidade da Coruña, exercendo no Departamento de Galego, Portugués, Francés e Lingüística. Previamente, exercera como profesora no ensino medio, onde foi expedientada por empregar o galego como lingua vehicular nas materias que impartía. Como sociolingüista e investigadora da lingua, ten publicado numerosos artigos e obras, empezando pola súa propia tese de doutoramento, O galego e as leis, bases sociolingüísticas para análise da legislación lingüística sobre o galego, ou outras como Dereitos lingüísticos e control político, De fala a lingua, un proceso inacabado, ou Sobre o racismo lingüístico. Tamén ten inxente obra arredor de importantes autores e autoras da literatura galega, a comezar pola nosa poeta nacional Rosalía de Castro, que para as compañeiras que ao mellor non coñecen é a que ilustra o cartaz do programa, é a nosa poeta nacional, Rosalía de Castro, da que Pilar é unha enorme coñecedora, non? Foi ademais corredactora da Declaración Universal de Dereitos Lingüísticos. Da súa faceta política, pois lembrarei que foi deputada no Parlamento de Galiza entre os anos 1989 e 2003 polo Bloque Nacionalista Galego, e durante eses anos presentou numerosas iniciativas tanto na defensa e posta en valor da nosa lingua, da lingua galega, como para denunciar a situación de discriminación das mulleres en moitos ámbitos. Precisamente foi a iniciativa súa que se constituíu na Cámara Galega a Comisión para a Igualdade e para os Dereitos das Mulleres, que ven funcionando desde o ano 1994. Ten publicado, ademais, diversos artigos sobre cuestións feministas, algún libro tamén sobre o feminismo de obra de autoras, como a propia Rosalía de Castro, destacando O clamor da rebeldía, Rosalía de Castro, ensaio e feminismo, ou outras como Intenso e solidario feminismo, estudos rosalianos, e, do mesmo xeito, pois tamén é autora de libros como Galiza e feminismo en Emilia Pardo Bazán, onde desmonta moitos mitos arredor desta outra autora, non? Na Galiza, se falamos de feminismo, falamos de Pilar García Negro, unha das persoas con máis autoridade sobre a materia neste país. Precisamente, como estudosa e coñecedora da situación das mulleres galegas, nomeadamente das mulleres traballadoras, vaise dirixir hoxe a nós para achegarnos esa visión da historia distintiva, aínda que sexa dun xeito condensado, porque, desgrazadamente, o tempo témolo limitado, pero, en todo caso, grazas, Pilar, por aceptar este convite que che facemos desde a CIGA, e cedoche xa a palabra. Obrigada á compañeira Susana Méndez, agarimada sempre por min e admirada por min tamén no seu traballo. Saudações moito, moito cordiais para todas as compañeiras, as colegas, as irmás de nações e de países de lingua portuguesa que comprenden desde Europa até América
África ou Ásia. Quero, portanto, sentir, expresar a miña satisfacción por poder partilhar con todas vós, com todas vocês, estas jornadas, este encontro multinacional no bom sentido do termo. Falamos em galego. O galego é, xa sei que vostedes, que vocês o sabem bem, o galego é a língua matriz, a orixe do que, unha vez constituída a monarquía portuguesa e despois o Estado portugués, se coñece con este nome de portugués. E que por mor da expansión imperial do Estado portugués chegou a lugares, a latitudes, a continentes moi distantes da orixe. Naturalmente, nós falamos en galego sempre aquí na Galiza e escrevemos en galego sempre aquí na Galiza porque non pedimos permiso, ao igual o mesmo que as mulleres historicamente fomos conquistando dereitos e sobre todo exercendos sen pedirmos permiso. Hai dúas maneiras, grosso modo, de andar pola vida, de producirmonos, de conducirmonos na vida, pedindo permiso ou exercendo os dereitos, porque en utilizando ou en falando en dereitos temos que advertir que somos moi conscientes de que non imos consentir que se nos concedan dereitos a condición de non exercelos. E esa é unha das claves actuais, en moitos casos, da nosa loita. Pois ben, moito agradecida a tan agarimosa, a tan cariñosa presentación da compañeira Susana Méndez, e vou tratar, como ela moi ben se adiantou, de comprimir uns cantos aspectos básicos que justifican o título da miña palestra, da miña intervención. Ben, o primeiro que chama a atención, ou polo menos o primeiro sobre o que eu quero chamar a atención vosa, é que no percurso diacrónico da historia da Galiza desde tempos remotos chama a atención a necesidade de os historiadores e os escritores desde os grecolatinos, desde o mundo clásico até case que diríamos os nosos días, se referiren ás mulleres galegas. Nós podemos encontrar testemunhos desta presenza, deste un comentario sobre as mulleres galegas, en escritores latinos como Estrabón ou como Silvio Itálico. Mas é moi común que moitos anos despois, xa no inicio do século XX, por exemplo, un dos primeiros biógrafos de Rosalía de Castro, Augusto González Besada, un político de orixe galega, galego de nacemento, que o foi todo na política española, mas que, curiosamente, cando foi eleito, cando foi nomeado como académico da Real Academia Española, escolleu Rosalía de Castro como tema do discurso do seu ingreso nesta institución. El coñeceu-na en vida, era estudante cando ela faleceu en 1885, asistiu en 1891 ao traslado dos seus restos mortais do cemiterio de Adina, moi próximo
a Sabeira de Padrón, as terras que ela tanto coñeceu, a Santiago de Compostela, onde no que é San Domingos de Bonaval repousan, como digo, os seus restos mortais. Cando el publicou este discurso, que é unha biografía da escritora, de Rosalía de Castro, este político vese na necesidade de compoñer toda unha xinea, unha estirpe de mulleres galegas desde tempos moi antigos, moi representativas en campos, en áreas diferentes. Entón, ele cita, por exemplo, Santa Mariña ou Santa Eufemia. Cita como exemplo estelar unha figura que nos debemos coñecer e apreciar, de carácter excepcional, século IV despois de Cristo, que foi a nobre galega, era de economía gastada, unha aristócrata daquel tempo, unha galaico romana, de nome Exeria, que foi a primeira viaxeira escritora sobre a súa peregrinatio a Palestina, aos lugares santos, e naturalmente acompañada de outras mulleres, nunha especie de sororidade pioneira que a levou desde a súa terra de nacemento, a Galiza, até aquel berce, aquel lugar de nacemento do cristianismo. Unido ao seu nome, temos que citar inevitabelmente o nome de Prisciliano. Para moitos autores, o cristiano evangélico auténtico, por tanto, anti-vaticanista ou anti-constantinista, con grande interese por preservar a mensaxe primixenia, a mensaxe originaria do cristianismo, que foi, como digo, Prisciliano. Para moitos autores, os seus restos mortais serían os reais enterrados a pouca distancia de aquí, na Catedral de Santiago de Compostela, porque saben que efectivamente o mito de Santiago de Compostela, do sepulcro, por tanto, do apóstolo, está íntimamente vinculado ao reino de Galiza, a unha capacidade política moi exercida con toda a intensidade, que quería competir como grande centro da cristiandade con Roma ou con Xerusalén. A Roma ían os romeiros, a Xerusalén os palmeiros, pola palma do martirio, e aquí debían vir os peregrinos. Era unha especie de viaxe obrigada como centro da cristiandade, pero, máis insisto, como centro de unha potencia política do reino cristiano hexemónico. Ben, este autor cita tamén, a parte inevitablemente de Xeria, Ágape, a mestra Ágape, que reuniu unha asemblea denominada dos Agapetas, con presenza naturalmente feminina, como Prisciliano tamén enfatizaba a necesidade de celebración eclesial con todas as mulleres. Precisamente parece que o azar da historia ou das datas xoga ás veces de maneira significativa, porque Prisciliano foi supliciado, foi executado en Treveris por orde directa do emperador romano, pero coa colaboración do catolicismo oficial, que rexeitaba esta, como antes dixen, esta forma originaria de cristianismo, con presenza recoñecida e subliñada das mulleres. Isto aconteceu a fins do século IV, no ano 385. Pois ben, Rosalía de Castro
falecerá exactamente 1500 anos despois, en 1885. É unha especie, unha sorte de xustiza poética, de un círculo histórico rehabilitador das mulleres que se abre no século IV e que culmina no século XIX. Este escritor menciona tamén Santa Ilduara, a nai de San Rosendo, con centro en Celanova e con unha potencia tamén de expansión, de poder expansivo religioso e directamente político, a outras moitas nobres galegas, a escritoras inevitablemente nobres, porque a alfabetización, a capacidade de ler e de escrever, aínda no século XVIII estaba restrita a esta clase social, e todo isto vai no utilizar para chegar ao que ele considera o culmen da muller galega representada efectivamente por Rosalía de Castro, a súa biografada. El ten, por tanto, todo o interese en que este percurso se coñeza e existe unha estirpe, unha xinea específica de galegas célebres. Entón, podemos nos preguntar por que esta, fíxense que só nomei, até o de agora, só nomei homes, escritores, políticos, intervinientes públicos directos no campo religioso, no campo filosófico. Podemos nos preguntar a que se debe esta visibilización, esta necesidade. Podemos contentarnos, se formos desatentas ou superficiais, pois simplemente coa resposta de que non teñen máis remedio estes escritores que, ou intervinientes públicos en xeral, que refletiren o factual, os feitos, e efectivamente os feitos, os factos, no caso da Galiza, falan desde tempos moi antigos dunha intervención económica directa no tecido productivo. O traballo en todo o amplo período da economía precapitalista, no traballo do campo e no traballo do mar, ou simbióticamente en ambos. Por tanto, aí temos, aparte de outras cualidades atribuídas historicamente tamén desde os grecolatinos ás mulleres galegas, moito vinculadas á danza, á música e á poesía. E estas tres artes que hoxe diferenciamos, no seu nacemento, ou nas primeiras mostras que temos documentadas, eran unha mesma. Isto é, abrazábanse como unha manifestación estética común. Quen teña interese pola literatura medieval sabe, por exemplo, ben de un xénero absolutamente central nesta nosa literatura. Falamos hoxe, claro, de literatura galego-portuguesa, sabendo que o río Miño nunca foi fronteira, senón que foi sempre pasaxe, sempre foi ponte de comunicación entre unha beira e outra beira do río. Pois ben, das cantigas de amigo, por exemplo. Pois ben, as cantigas de amigo, con centro absoluto na figura feminina e na voz feminina, pois non nacen, claro, por casualidade, senón a través de toda unha tradición de literatura oral presente na nosa nación. Así que temos efectivamente o factual, unha intervención directa das nosas compatriotas, das nosas antepasadas, directamente non só en todo o universo doméstico, na crianza de fillos e en todo o que ten a ver coa asistencia, senón directamente no tecido económico. Pois ben, algo disto tivo que influir claramente para que
Do punto de vista estritamente intelectual, a ilustración galega que conta con nomes tan ilustres como o padre Feixó ou o padre Sarmiento, o seu discípulo, reparasen xa de un punto de vista filosófico claramente moderno, claramente avanzado, na necesidade de rehabilitar no intelecto, na capacidade racional e, por tanto, como derivada na intervención pública, das mulleres. O padre Feixó, en 1726, publica o Teatro Crítico Universal. O discurso da XVI titúlase exactamente Discurso en defensa das mulleres. Vou traducir a súa introducción. En grave compromiso me poño. Non é só xa un vulgo ignorante con quen entro na contenda. Defender todas as mulleres ven ser o mesmo que ofender case todos os homes. Pois raro hai que non se interese na precedencia do seu sexo con desestima do outro. A tanto se estendeu a opinión común en vilipendio das mulleres que case nada admite nelas como cousa boa. No moral, enchias de defeitos, e no físico, de imperfeccións. Mas onde máis forza fai este argumento é na limitación do seu entendemento. Por esta razón, despois de defendelas con algunha brevidade sobre outros capítulos, discurrirei máis largamente sobre a súa aptitude para todo xénero de ciencias e coñecementos sublimes. Coñecementos sublimes é dicir a alta cultura, que diríamos hoxe co vocabulario aquí refletido do século XVIII. Isto un galego dunha aldea de Ourense, o padre Feixó, que ao ser vieito, monxe vieito beneditino, viveu por orde da súa congregación dos vieitos a maior parte da súa vida fora da Galiza, en destinos como Madrid ou como Oviedo, máis que se adianta 60 e tantos anos ao que Olympe de Gouges, a revolucionaria francesa, en 1791 se viu obrigada a redixir e a elevar a autoridade política, porque a Declaración Universal de Dereitos do Home e do Cidadán, con toda naturalidade, excluía a muller e a cidadá, de maneira que ela emendou, corrixiu este erro revolucionario, compondo e publicando e elevando, como digo, ao máximo nivel da Asamblea Francesa, aínda que pagou isto coa súa vida, como Madame Roland tamén, foron convenientemente guillotinadas ambas, máis a Declaración Universal de Dereitos da Muller e da Cidadá, con argumentos tan contundentes como que se a muller podía subir ao cadafalso para ser executada e tiña o deber de cumprir todas as leis e as normas derivadas do poder da Asamblea e da República, entón tamén tiña dereito a subir conforme subía ao cadafalso, chegado o caso, tamén tiña dereito a subir aos escanos da Asamblea Nacional. Como digo, ambas revolucionarias pagaron na súa propia cabeza perdida, pagaron coa súa vida esta declaración. Pois ben, moitos anos antes, aquí un galego como padre Feixó está citando, e o único escritor da Ilustración europea que cita unha escritora italiana como Lucrezia Marinelli, unha escritora do século XV que se distingue claramente por defender
os dereitos do seu sexo e do seu xénero. Neste ronxel, nesta esteira, o discípulo do padre Feixó, o padre Sarmiento, tamén escribe palabras que realmente parecen escritas hoxe, e estamos aínda no século XVIII. E con toda naturalidade, así se pronuncia. Dixen nunha ocasión que faltaba por escrever o tratado, a metade do tratado da moral. Os tratados morais que hai escritos só foron escritos por homens. Falta unha boa porción da moral que escrevesen as mulleres para as mulleres. Digo o mesmo de medicina, a que se achan nos libros só homens a escreveran. Falta unha porción de medicina que para as mulleres escrevesen as mulleres. Visitando en Corcubión, que é unha localidade da costa coruñesa, homes que estaban palillando, é unha das artes femininas galegas tradicionais por antonomasia, a renda, a feitura, a factura de rendas de grande beleza, pois el di, vin por Corcubión homes que estaban ás portas da rúa facendo encaixes rendas na súa almohadilla e palillando como se fosen mulleres. Extrañei a novidade, sorprendeume a novidade, mas non rin dela. E agora ven a frase definitiva, sabendo que o home e a muller non son dous gremios con exclusiva recíproca de oficios. Máis claro, efectivamente, algo. O padre Sarmiento está adiantando, xa tamén, digo, no século XVIII, a tese que hoxe coñecemos sobradamente, de que o que distingue no laboral dedicación masculina e dedicación feminina non é exactamente o tipo de traballo, senón cobrar por ese traballo ou non. O que un camareiro cobra polo seu traballo, centos, miles ou millóns de mulleres, feito ese mesmo traballo na casa, servir, cociñar, limpar, non cobrar nada. De maneira que é exactamente ese conceito xa en termos de economía capitalista. E aínda el, en termos estritamente económicos, di que no meu país unha rapaza que estexa palillando todo o día só gaña 6 cuartos, vendendo todo o encaixe, toda a renda feita no día. Di el, canto máis gañarían as nenas, as meninas, as rapazas, se se metesen a impresoras? Un oficio de el, se se lles entregase unha imprensa e tivesen o útil á vista, e naturalmente farían moito máis que en traballos precarios de el, obtidos directamente do traballo da terra. Pois ben, nos provimos desta historia, non é por casualidade que estes escritores que citei rendesen tributo de recoñecemento e mesmo de admiración a esta visibilización feminina. Xa no século XX debemos subliñar, en data tan temperá e tan significativa históricamente como a de 1918, celébrase na cidade de Lugo, unha das cidades de historia máis antiga de toda a nación, celébrase a primeira Asamblea Nacionalista Galega. O principio político primeiro que establece no manifesto esta Asamblea é a igualdade de dereitos xurídicos para as mulleres.
1918. Se lemos o elenco de asistentes a esta asamblea, son só homes. Entón, tamén volvemos ao de antes. Hai un recoñecemento factual, mas hai un grau de modernidade moito avanzado. Porque teñen en conta, estamos no ano de remate da Primeira Guerra Mundial, do afloramento de feminismos en moitos lugares de Europa, en concreto, e nomeadamente do nacemento, como se dicía na prensa daquela, do nacemento de novas patrias, de novas nacións. As nacións xa existían, e o sentimento e a loita patriótica tamén, mas é, digo, no vocabulario mediático daquela altura. Entón temos que falar naturalmente de Polonia, temos que falar de Irlanda, temos que falar de Checoslovaquia. Hai todo un conxunto que reorganiza de unha forma absolutamente turbadora o mapa xeopolítico europeo. Pois ben, como primeiro principio político aparece claramente a definida a igualdade de dereitos para as mulleres. En a política concreta, no que son medidas, non xa principios ou obxectivos políticos, senón mulleres, medidas directas, vai aparecer como mínimo a igualdade de dereitos para a muller casada. E podémonos preguntar a esta altura, 1918, que importancia ten isto. Tena toda, porque a Galiza, desde, sobre todo, o Ecuador do século XIX e durante todas as décadas seguintes, e con penetración, por suposto, no século XX, padece unha lacra, unha ferida social, económica, cultural, psicolóxica enorme, que se chama emigración. E a emigración, que é, en principio, só masculina, no século XIX, a xiña comeza, enseguida, comeza a receber, a ter contingentes femininos. E de unha forma xa moito acelerada en pleno século XX. De maneira que na década de 30, despois do crack da bolsa neoyorquina en 1929, na década de 30, en destinos clásicos de emigración galega como Cuba e sobre todo Argentina, xa está igualada prácticamente en miles de persoas a emigración masculina e a emigración feminina. Que acontecía xa no século XIX? Que as mulleres que ficaban aquí, as viúvas de vivos que denominou Rosalía de Castro no quinto libro da súa magistral Follas Novas, pois ben, ficaban absolutamente maniatadas do punto de vista legal, casadas e, por tanto, impedidas legalmente nunha minoría de idade absoluta. Para que? Para poder formalizar, caso de ser de for preciso, un empréstimo, para poder mercar, para poder vender mesmo bens da súa propriedade, para calquer, para ter directa potestade sobre os seus fillos ou para exercer outros moitos dereitos. De aí que apareza esa mención moi, moi clara. Temos que indicar que a mellor arte, as mellores, o mellor das artes plásticas galegas e o mellor da literatura está na nosa nación, na Galiza, íntimamente vinculada á conciencia sobre o país. Aí tamén vai aparecer a cuestión, se queremos denominar así, a cuestión feminina, con toda a clareza desde os primeiros tempos. En concreto, Castelao, que é o que Rosalía de Castro é no 19, Castelao é no 20, artista plástico, literato, ideólogo e político nacionalista, pois ben, Castelao, xusto hai 100 anos,
o 25 de maio de 1924 vai publicar no Diario Galicia esta a outra. Esta viñeta que les vou efectivamente ler porque o pé da estampa do debuxo é posible que non se lea ben. Xusto hai 100 anos, 1924, a Galiza sometida á ditadura de española, a ditadura militar de Primo de Rivera. Fíxense, aquí hai case que en forma circular, como na pintura renacentista, lembren pinturas inmellorábeis de Miguel Anxo ou de Rafael ou de Leonardo, dos grandes do Renacemento italiano. Esa estrutura circular, pero isto non é unha Sagrada Familia, é unha familia monoparental, onde temos no centro a muller nova, a nai do pequeno, cunhas maus ensanchadísimas do traballo, prematuramente avellada ou envellecida, o pequeno durmindo no colo da nai, porque tamén ven de traballar, o traballo infantil, e na outro lateral da estampa, unha muller bella, que é a nai dela ou a nai do seu home, a súa sogra. E a mensaxe, o que o autor escreve, é tan elocuente como isto, na voz, naturalmente, da muller nova, da nai do pequeno. Aunque o meu home vai fora, isto é, aínda que o meu home vai fora, emigrou, non terei voto, pero seguirei pagando todos os trabucos. A que se chamaba popularmente trabucos? O trabuco é a arma. Como os impostos sobre a economía galega eran tan abusivos, tan onerosos, popularmente a xente chamaba de trabucos. Son os impostos terríveis, originaron en moitas partes do país revoltas onde a presenza feminina era destacada e absolutamente decisiva. Entón, aí está, aunque o meu home vai fora, eu non terei voto, non hai o dereito de voto, non existía, non existiu legalmente, de feito, até 1933, xa na Segunda República, mas teño que seguir pagando todos os impostos. Aquilo que, no seu momento, lembraba, como antes indiquei, na Revolución Francesa, Olympe de Gouges. Pero hai outros aspectos do propio Castelao, outros testemunhos moi significativos tamén, que nos levan a como desde aquí, desde a Galiza, existía unha conciencia da que podemos ter noticia por imperio político mediático noutras latitudes. Nos podemos saber do aristócrata inglés que con toda tranquilidade, ou diríamos, non sei, con todo cinismo ou con todo realismo sin máis, no seu día dixo: se eu caso coa miña criada, descende o produto interior bruto do meu país. Ben, é unha constatación, efectivamente. Pois aquí o temos nun debuxo de Castelao de 1925, editado en libro en 1930, que leva como título significativo todo o libro 50 homes por 10 reais. Xa a ironía ou o humor están presentes desde o título, porque efectivamente o painel de figuras masculinas, ou como diría hoxe o vocabulario dominante, de masculinidades, está autocríticamente reflectido. Entón,
pois hai o elemento prepotente, dominante, que di este home que necesita unha patria moi grande para existir. Este home que ensaya como dar o pésame, en fin, toda unha visión autocrítica, satírica e humorística. Pero aquí está ese tema económico directamente perfeitamente reflectido. O pé da estampa di o home que se casou con Ramona para aforrar unha criada. E efectivamente, todo o centro da estampa ocupa-o o avaro, ou a personaxe do avaro, que o é tanto que é avaro con el mesmo, pasa frío, está desaliñado, está cunha manta por riba, mas con todas as moedas, as torres de moedas de viñeiro amoreadas, ese é o seu obxectivo. Entón, efectivamente, Ramona, detrás, a criada, a subordinada, que non elimina esa súa condición, mesmo ou nen sequer a través do matrimonio. Pois ben, nese tempo, tamén anos 20, anos decisivos, após o desenlace, como antes indiquei, do primeiro, da Primeira Guerra Mundial, da chamada no seu momento Gran Guerra, hai outros moitos testemunhos sobre todo no boletín a nosa terra que entran no debate e desde unha posición absolutamente progresista. Nas Irmandades da Fala, que con este significativo nome nace en 1916, aí comeza o século XX galego e interpretado como tal desde a historia interna de Galiza e desde o principio renunciável de autoorganización, pois ben, hai grupos de mulleres organizadas como tais na Coruña, en Santiago, en Betanzos, noutras localidades. Hai unha moito maior intervención pública de elementos masculinos, de homes e de mulleres, curiosamente, menos que no século XIX. No século XIX, na década de 1860-1870, a investigadora profesora Celia María Aramas García localizou non menos de 23 asinaturas femininas no tempo en que vai brillar de unha forma fulgurante, de unha forma estelar, Rosalía de Castro. Pero hai toda esa intervención pública feminina a través da prensa e a través da literatura. En poesía, sí, mas tamén ocupándose, en poesía lírica, por suposto, mas ocupándose de temas como as necesidades da agricultura ou outros asuntos ou as belezas, a beleza xeográfica do país ou a emigración, por tanto, un repertorio temático non, enténdaseme ben, entre aspas, non feminino, por tanto, con esta intervención. Ou engadimos aínda xa adiantadamente ao papel de Rosalía de Castro un factor distintivo como é que face a literatura española ou a francesa ou a inglesa ou a catalá, onde escritoras deste período adoptan a pseudonimia masculina, e entón temos na literatura francesa George Sand, que era Aurora Dupin, era muller, claro está. Temos na literatura inglesa George Eliot, que era Marianne Evans, muller tamén. Temos na literatura española Fernán Caballero, que era Cecília Bell de Fabre. Temos na literatura catalá Víctor Català, que era Caterina Albert, pseudonimia masculina como escudo protector da escrita feminina. Na Galiza, todo o contrario.
Na Galiza, un escritor como Valentín Lamas Carvajal vai publicar poemas cando así o quixo, como Arminda Flora Serrano. O fundador de un periódico en Lugo, na cidade de Lugo, a Monteira, Amador Saavedra Montenegro, vai asinar poemas tamén como Esperanza Roca. E non son poemas, entre aspas, femininos, conforme ao estereotipo negativo deste momento histórico, senón de toda a temática, poemas épicos ou de calquer asunto. Claro, o papel central de Rosalía de Castro está moi presente. Pois ben, eses intelectuais do segundo renacemento da historia de Galiza, a pesar de que hai en prensa ou en literatura moitas menos mulleres, van intervir directamente a prol esa intelectualidade galega, esa promoción de políticos galegos, do nacionalismo galego, a prol dos dereitos das mulleres. Por que hai moitas menos mulleres proporcionalmente que no século XIX, no século XX, na década na segunda década ou na terceira, na dos anos 20 en concreto? Eu barallo ou manexo a seguinte hipótese, e é a de que xa estaba autorizado e en marcha o permiso para as mulleres estudar estudos regrados, para poderen ir ao instituto e máis tarde para poderen ir ás universidades. Xa hai mulleres taquígrafas, hai moitas mulleres mestras, por tanto, cunha vía de independencia económica, aínda que en moitos casos fose unha independencia precaria ou moi limitada. Hai un painel ou un abano, un leque de oficios ou de profesións onde as mulleres poden intervir. E, en cambio, no século XIX, o campo literario, o campo do artigo, o campo do poema, o campo do libro, era un campo permitido, de maneira que, posiblemente, polo que funcionase ese equilibrio ou esa diferenza entre o 19 e o 20. Pois ben, moi ben, para que haxa coloquio. Vou entón xa apretar moito e acabar, iso sí, claro está, con Rosalía de Castro. Unha cita simplesmente, Xoán Vicente Viqueira, por exemplo, di, escreve con toda clareza: coa historia non valen saudades. Estexamos na realidade presente e pensemos que o problema do feminismo xa planteado por Platón é un problema do momento. Para o que hai que prepararnos é, sobre todo, porque a función social da muller vaise ampliar enormemente. Viqueira está abogando neste momento, anos 20, por unha decidida creación de institutos de acceso, institutos de ensino medio acceso ás mulleres, e tamén do recoñecemento de dereitos en todos os campos. E claro, moi brevemente, porque logo no coloquio podemos ampliar, se así o desexaren, moito máis a información. Rosalía de Castro e o seu papel central. Na primeira obra que é a inaugural, o primeiro monumento da literatura galega contemporánea, Cantares Galegos, que é o que a escritora vai facer? Unha auténtica revolución do xénero, do punto de vista tamén do xénero literario, tamén do punto de vista do xénero sexual a favor das mulleres. Quen conduce o libro, quen vai todo o poemario, quen o vai conducir é a meniña gaiteira. É unha rapaza, unha menina que se ergue como voz da comunidade e da dignidade do traballo popular. E con isto, e con unha bondosa presenza feminina de heroínas diversas da dignificación do mundo do traballo, Rosalía de Castro
o que vai reverter completamente é o xénero da épica, a épica das grandes literaturas, das literaturas grandes no sentido de dominantes, non no sentido de valiosas en por si. As grandes a épica é sempre sobre un elemento masculino, un individuo case deificado, case convertido en deus, condutor do povo, condutor da masa que o debe seguir. Aquí o suxeito histórico é o propio povo galego e a condutora e a protagonista de principio a fin do poema é unha muller, unha rapaza. Por que unha rapaza? Unha xoven, porque é o futuro que se desexa para o propio país. E en Follas Novas, na seguinte obra, Rosalía de Castro vai viaxar desde o feminismo do eu da súa primeira mocidade ao feminismo do nós. E quen son, quen é nós? A súa fusión coas mulleres traballadoras galegas, coa maioría social feminina galega. As mulleres do campo, as mulleres do mar, as viúvas de vivos, con de quen ela se fai, efectivamente, é portavoz. Esa vai ser a gran fusión e, naturalmente, en lingua galega. Moitos destes temas ao longo da historia, e concluo xa, moitos destes temas que de unha forma son como flashes e de unha forma moi esquemática enunciei, continúan sendo que as clásicas e os clásicos galegos traballaron, continúan sendo hoxe absolutamente temas de debate. Hoxe temos que seguir aclarando que unha cousa é o traballo e outra cousa é o emprego, que unha cousa é o salario legalmente estipulado e outra cousa é o salario real, que unha cousa é o cuantitativo fixado nunha cifra de mercado e unha outra cousa é o cualitativo en termos de ascenso laboral, promoción e, sobre todo, un valor que é non capitalista ou inclusive anticapitalista, que se chama tempo, que se chama tempo, sen máis. Esta excepcionalidade ou simplesmente distintividade das mulleres galegas no seu percurso histórico chega tamén aos nosos días. Unha matemática como María Bonenburger, deportistas galegas que tamén estudou a profesora aquí presente, profesora da Universidade da Coruña, Cristina López Villar, a inventora ou pioneira do libro electrónico, unha mestra ferrolana, unha pioneira do estudo da investigación científica na oceanografía, como Ángeles Alvariño. É dicer, temos afortunadamente un painel científico literario profesional e técnico que vai moito máis aló do papel que a Galiza como nación xoga hoxe dentro do Estado ou dentro da obrigada pertenza europea. Por tanto, defendemos, como hai anos, como efectivamente na Comisión para a Igualdade para os Dereitos das Mulleres, que tiven a honra de, dentro do Bloque Nacionalista Galego, no Parlamento Galego, que tiven a honra de impulsar, pois seguimos contrarias ao triplo R e parceira partidarias do triplo V. O triplo R aplicado ás mulleres é que non concordamos máis coa represión, coa reducción ou coa regulación de dereitos. E o triplo V é que reivindicamos naturalmente o noso dereito de voz, de voto e de veto. E con isto quero concluir dando os parabéns máis acesos a Confederación Intersindical Galega, representada de forma moi
próxima e moi agarimosa pola miña parte, e moi recoñecida como galega nas persoas de Paulo Carril, de Nicolasa Castro, de Susana Méndez, e co saúdo tamén máis cariñoso e máis afectuoso desde esta nosa nación, desde Galiza, desde unha profesora e unha escritora galega como a min mesma, a todas e todas vos. E obrigada, moito obrigada pola vosa atención.